Ola, ola! Hoxe é 7 de setembro, que significa que o próximo luns comeza o cole para todos os cativos e cativas. E iso que quere dicir? Que está Galicia, evidentemente, patas arriba. Por qué? Porque temos que encher as mochilas, temos que preparar os uniformes, temos que coller os libros, pero o máis importante, temos que preparar as merendas! E iso é precisamente o que imos facer hoxe no Voltas co Prato, preparar as merendas para os máis cativos e cativas da casa. Así que, por favor, que pasen os encargados de preparalas, que son Xulio Mato e Estefanía Colmeiro! Muy buenas tardes. Está rompedor, cañota. Joder, Mira a sí, mochila, ¿eh? para romper. Echa mochila. Sí. Sí. Mira que chula, Sí, ¿Qué os sí. parece? É bonita, eh? Sí. A ver que metedes aquí. A ver que traes. Vale, eu traio bocatas, pero a ver que metedes vos, porque haberá xente, avós, aboas, papás, mamás, tíos, tías na casa, pensando que lle meto luns na mochila ao cativo ou a cativa. Para salir do choripán. Para salir do habitual, claro. Claro. Para que non sexa, eu que sei, vale, mazá podes lle meter, pero... Claro, pero é A para a froita profe. sempre está Claro, ben, claro. mazá é para a profe. A froita para a profe. Supoño que teredes algunhas ideas, non? A Sí, cabeza. sí. Así cousiñas. Claro, sí. Bueno, ainda non o dixen, pero a xente pode nos seguir nas redes sociais, @Voltas co Prato, e temos penduradas todas as receitas. Tamén van estar a que facemos hoxe aquí con Dino, o meu compañeiro, e imos ver que é o que nos trae a nosa convidada de hoxe, Gloria de Ribeira. Bueno, sou María Gloria Lejón, veño de Ribeira, este programa tan maravilloso que ten aquí a Televisión de Galicia, e quería unhas sugerencias para facer uns bocadillos para os nenos pequenos que empezan á escuela e que teñen que levar o paquetiño da súa comida, a máis para os un poquinho máis grandes. Agora teño 2 bisnetiños, cando eran pequenos facíalles o bocadillo de salchichón de toda a vida e despois, cando non lle daban bocadillo co seu pan de toda a vida do forno de Castiñeiro, pois eu cortaban unhas espinacas moi menudiñas, batía 2 ovos, remexía todo, botaba na sartén e cando estaba para lle dar a volta á tortilla, metíalle 2 lonchas de queso, tapaba como se fora o sobre dunha carta e bocadillo feito. Agora eu quero sugerencias para os de agora, que son todos de moita erva. ¡Mua! Está duro, non? Está duro. Ainda ten os dentes de leite. Está duro, eh? Como me gustaba cando tocaba bocata de chocolate, eh? Home, Era increíble, eh? E sempre se acababa antes o chocolate co pan. Sempre. Sempre. Pero sabes que pasaba? A mí gustábame que no pan quedasen así algo de chocolate manchado, sabes? Porque sabía un pouco. Aí vai a miña mochila. Aí vai a merenda. A miña mochila. Bueno, que des facer para mellorar as merendas de Galicia? Porque comezan os luns, Pois vamos a ver, é complicado. É complicado. Complicado mellorar. Sobre todo porque eu vou aplicar algo ao pan e o pan en Galicia é moi difícil de mellorar. Ah, vale. Entón eu non quero melloralo, vou dar unha alternativa. Vou traer un pan estranxeiro, un pan francés, para facer unha merenda moi apetecible para os rapaces. Que vamos facer pan contigo, Vamos a facer un brioche. Vamos facer un brioche para facer... Un brioche que está super... vamos a facer un brioche que chegue para toda a semana, como se facía antes co pan. Vamos Horneabas unha vez a facer semana. un brioche Un para toda a semana. para toda a semana. O sea, vamos a facer 5 bolos. Vamos meter as cousas Cinco máis bolos. chulas para os cativos e as cativas da casa. Home, claro. Todo guai. Mola. Bueno, Gústame, vamos a intentar que sexa algo saludable tamén. Gústame. Eso xa, a ver se veremos se me gusta tanto. Estefanía Colmeiro, pois eu vou con un pan americano, vou facer uns bagels. Tamén é un pan, outro pan de fora. outro pan de Pero fora. será por pan sen Galicia. Por eso, Vamos a ver. precisamente por eso. De fora non vai a ser, porque Ah, está vale. feito na casa. Vale, Entonces vai ser vale. un pan auténtico feito Vale, aquí na casa. O que pasa que a receita sí que a traemos de fora. Porque o que dicía Xulio, aquí panes temos panes maravillosos e por dar unha alternativa tamén saudable, pero con outro E para pan. non aburrir os rapaces tamén. Claro. Bueno, moi boas ideas, pan para os nenos. Eu estaba me fixando no abaco, que é moi curioso o abaco que temos hoxe aquí, porque pon as vitorias de Fanny dun lado e as de Xulio do outro. Se vos fixastes, Hai menos deste lado, como podedes ver, vale? Como podedes ver, hai menos deste lado. Sabes contar. Bueno, Sam. cociñamos hoxe, facemos pans no Voltas co Prato. Deixa de mover, Xulio. Facemos Adiós. pans no Voltas co Prato. Marchamos con Don Xulio Mato. Veña, pan para os nenos. Vamos. Eu traio a Dino porque Dino ven Ven a aprender. a aprender. Pois a ver se aprende máis que a ti. A ver se aprende máis. Bueno, máis que a mí. un pan moi sinxelo, vale? Un pan Vale. que ten un toquiño doce, porque leva un poquinho de azucre na súa receita. Entón, mira, partimos de medio kilo, 600 gramos de fariña, perdón. Vale. Ten de azucre, 3 ovos, uns 12, 14 grados de levadura, un poquinho de canela, reladura de laranxa, reladura de... Ui, vai estar super aromatizado ese pan. Claro, moi rico. Que guai. Un pan Gusta, me super rico, moi esponxoso, entón o primeiro
Vale! Saltou a noticia, Xulio tirou todo o azúcar por fora. Podedelo ver, xente da casa, sí. Montona. É un problema. Aí vai o azúcar e todo, mi É que quere facer unha receta máis saudable. Non vos preocupedes porque Entonces, teño... Estás nervioso? No, pero teño outra masa con todo o azúcar, así que non me preocupa. Vale. Bueno, vai recollendo mentre tanto marcho con No, Estefanía. contoche, mira. Queres contarme? Sí, Queres voulle botar os ovos, Vale? as reladuras e unha culleradiña de canela, Vale. vale? Este Vale, non leva botar sal, este non vai levar sal, vale? Eu vou mesturar todo menos a manteiga, porque é un pan de mantequilla, menos a manteiga e parte da auga, vale? Eso vamos a deixar por final. Vale. Vamos, vou ir botando todo e simplemente vou mesturar. Entón, agora, se queres, xa podes ir con Estefanía. Imos recordar cantidades antes de marchar con Mira, Estefanía. 600 de fariña, 600 de fariña, 12-14 de lévedo, 12-14. 100 de azúcar, 100 de azúcar. 120 de auga, 120 de auga, 3 ovos e 100 de manteiga. 3 ovos e 100 de manteiga. Bueno, pues deixamos a ver se limpa un pouco todo Sí, isto, boa Xulio, falta que nos deixou fai. aquí feito un Boa falta. estropicio. Marchamos con Estefanía Colmir. Veña. Hola, Estefanía. Hola, Dino. Hola, Dino. Hola, Estefanía. Que tal? Como estás? Ben, veña, contame que é o que vas facer hoxe, Estefanía. Conta yo, Fran. A ver, Dino, mira, vouche contar a miña masa. Que Vale. tal se che dan as matemáticas, Dino? Igual que a cañotas. Genial. Vale, pues veña, vamos con esas matemáticas. Vou Veña. usar medio kilo de fariña. Vale. Y de líquido vamos a precisar a metade de fariña. Pero ese líquido vamos a dividir a metade en agua e a metade en leite. Dino e cañotas xa están perdidos. Por favor, Estefanía, repite. 500 gramos de fariña, 500 gramos de fariña. 125 de leite, 125 de auga, Vale. que teño aquí mesturado, e quentámolo con 30 gramos de manteiga. Vale, 125 de agua, 125 de leite, 30 de manteiga e medio kilo de fariña. Moi ben. Perfecto. Moi ben. Moi ben. De sal, 7 gramos, Moi e ben, de moi ben. azúcar, 5. Moi ben, temos que pedir perdón á xente da casa porque non estamos vendo as cantidades aí debaixo que sempre se ven nas pantallas, estamos tendo algún que outro problema, pero non pasa nada, porque despois vai estar resolto e ademais xa sabedes que as receitas van estar no noso Instagram, nas redes sociais, así que tranquilidade se alguén botou en falta os nosos printers, o que ven por aí abaixo, que vai estar. Unha Estefanía, clara de ovo vale? e 15 gramos de lévedo. Unha clara de ovo, 15 gramos de lévedo. ¿Vale? Y todo esto mesturamos y amasamos. Eso te lo que amasar camao todo, así. Todo camán, traballamos todo camán. Vale. Esta masa tamén va a necesitar repouso. Como, perdona? Que vai necesitar repouso a masa. Vai vale. necesitar un repouso dunha horiña. Isto daba un pan americano Sí. que se chamaba Que se chaman bagels. bagels. E Bagels. este tamén nos vale, podemos facer esta masa e despois guardar os panecillos para que así nos dure toda a semana. E temos merenda para toda a Unha semana. cousa, e pódese conxelar. Pódese conxelar, sí, sin problema ningún. Deles e pódelo conxelar. Efectivamente. Vale. E podelo conxelar sin fornear, porque así cando Apago chesto. saques do Vale. conxelador lle das o forneado e vai quedar moito máis como recién Claro. feito. É moito mellor desconxelalo e despois pasalo polo forno, non? Efectivamente. Vale. Me gusta. Mais é un traballo para facer cos cativos. Sí, Mola. depende de que cativo. Claro, depende de que cativo e de que cativa. Pero, bueno, si hai rapaces que lles gusta a plástica, que Sí. lles gusta as manualidades, seguramente disfruten moito o que estamos facendo hoxe aquí. Sí, no, porque é digo, moi atractivo, depende non? de que cativo, porque ti de pequeno non cociñabas moito. Pero sí que me gustaba moito a plastilina. Sí. É verdad, a plastilina gustaba moito, é o barro. E as masas? Sabes? O sea, non lle axudabas nunca na casa a facer... Ás veces sí. Sí, Ás pero veces moi sí. ás veces, non? Moi de vez en cando. Moi de vez en Moi de vez en cando. Bueno, dilla Dios a Dino, sabes por qué? Adeus, Dino. Porque marchamos con Xulio Mato. Vamos, Dino. Veña, a ver ese brios como está. Hola, Dino, que tal? Moi ben. Este é da tua época, ou de antes, Debe incluso. ser de antes, porque non Incluso me de sabe. antes, Estos son Enrique e Ana, Enrique sabes? e Ana, Enrique ten un aire contigo, ademais. Por qué? Sí, porque iba moi así tamén. En serio? Sí, tiña así cara de un tío elegante sempre. Elegante. Sí, sí, sí. Con bo. clase, con esta gravata como a que teño hoxe aquí. Daba ¿verdad? gusto velo. Mira como vai a masa os bríos, ves? Mira, Esto dale. Pero non leves a mesa, Xulio. Home, é que facer Aí forza, está, aí porque está. agora, A como mesa é unha é masa mellor non bastante movela. rígida, Eu aguanto, vale. é unha mesa bastante forte, Vale. e despois vais a suavizar ca manteiga e con esa auga que teño aí co lévedo, velo? Pero como pode ser... O amigo que me chama a atención é que a masa sexa tan
dura, como diste, tan Sí. compacta, e No, despois pero queda un pan... É dura porque ahora está a falta de auga Claro, e e de manteiga. vale? Vale, porque despois, cando comedes un brioche, que seguro que na casa Claro, é comedes super algún brioche, esponxoso. moi esponxoso. Claro, pero ahora é porque é a maneira de ir integrando todos os ingredientes, non ves? Como está a Sí, falta sí, de humedade. Oye, ainda non lle dixen á xente da casa que pode chamar 664-483-419, o teléfono da Voltas co Prato é 664-483-419. Chamade a Voltas co Prato porque queremos saber se vos tamén facedes pan, cocistes pan algunha vez para darlle aos cativos e as cativas da casa. Queremos sabelo e recordade que repartimos cartiños. 50 euros dunha vez? E 50 doutra. Moi ben, moi ben. Vamos chamar á convidada de hoxe para que pase e vexa, non sei se está feita ou esta desfeita que están facendo os cociñeiros. Xulio, de momento vai en plan desfeita, pero No, veremos que é o que mira, pasa. mira como vai cambiando a masa, ves? Sí. A manteiga se vai pero ibas en cambiando. desfeita polo do azúcar. Ah, bueno, pues eso foi un accidente. Un accidente. Perdón por el retraso. Perdón. Vamos chamar á convidada de hoxe que veña, por favor, Gloria de Ribeiro, un aplauso para ela. Ole. Que tal, Gloria, como Hola, estás? Fran, como estás ti? Moi ben, e ti? Me alegro. Eu xa ves, como un 8 bizcochos relleno de chocolate. Moi ben, Sí, moi Eu estou contentísimo porque como vestiron de... Parece que teño 10 anos menos. 10 non, parece que tes 15 anos 15 anos? menos, sí. Buah. Sobre todo polo pantalón corto. Estou espectacular, a verdade. Buah, tes Espectacular. unhas pernas feitas. Feitísimas, Feitas traballadas. Que Feitísimas, sí. Unhas pernas E que traballadas. está Debe ser o facendo que tes esta traballado. xente? Espera, vamos antes de nada a mandar un saúdo, porque me dixeron que querías mandar Ai, saúdo. sí, dous. E antes de Dous. nada temos que mandaros 2 saúdos. Os 2 saúdos. De Gloria, veña, Sí. va, pois a quen lle queres mandar saúdos? Ali, ao fronte, mira ao fronte. Mira, pois eu quero lle mandar saludos a miña neta Rebeca, Ajá. que está de cumpleanos. Oxe, de aniversario. Anda. Sí, e que me dou un bisneto maravilloso que cumpleu ayer 17 meses. Hola. Ai, que E despois a Estados Unidos, a Queens, en concreto, a 2 sobrinhas. Está en Estados Unidos. A Sara e a Melisa, que cumplen 29 anos. Un bico máis grande, Melisa e Sara. Bueno, pois un aplauso para Gloria que veu aquí acordarse da familia. Claro que sí. ¡Qué maravilla! ¡Qué maravilla! Emocionas, claro. Claro, como non me vou emocionar. Ten bisnetas, Teño Atención. dous. Un bisneto e unha bisneta. Vamos ver os bagels de Estefanía Colmeiro, que ademais son estadounidenses. É unha receita Sí, americana. Sí, pero eu traía outra receta de No, xa, pan pero que- ti xa sabes como Non lle son. vexo aquí a esta xente ánimos, Gloria, pero xa sabes como esta xente. No. Esta xente fai o que lle dá a gana, así. A Sí, xente... bueno, é está moi ben, así, está claro. ben, que teño iniciativa propia. Iniciativa teñen, iso é propia. certo, iso é certo. Iniciativa Boa teñen. tarde, Gloria. Hola, Veña, que tal? contalle aí. A ver, que estás facendo? A ver, Venga. a receita sí que é americana, pero facémola galega, porque a facemos Sí, aquí, claro, entón. claro. Aprenda que non fora Aquí xa fariña teño... Claro. Outro día. Teño aquí o que xa é a masa, que Quedouche ahora... preciosa, por certo, Moi ben, xa moi vemos ben. a textura, é Sí, así sí. moi Sí, blandiña, sí. pero bueno, despois co repouso é o que sempre, as masas necesitan repousar, dormir, descansar. Claro, Vale, si vale, non vale. crece. Moi ben, moi ben, moi ben. Para esta masa usei medio kilo de fariña, Ajá. 125 mililitros de leite, 125 mililitros de auga. Estámoslo vendo xa na casa, xa está aí debaixo, xa apareceron. Xa non Sí, podo sí. fallar. As palabras, as letras, agora non 7 fai. gramos de sal, 5 gramos de azufre e clara de ovo. Dixo ben, directora, dixo ben. Sí, dixo ben, pois un aplauso que o dixo ben. Seguro que sí. Sin que lle dixera, maravilla, maravilla, maravilla. Vale, e o que fixen para, bueno, o inicio o volcán de fariña, quentamos o que é a auga e a leite coa manteiga, desfacemos o lévedo e despois mesturamos todos os ingredientes hasta obter unha masa, pois así Moi como ben. a que vemos. E agora que vas facer? Ahora vamos a deixar levedar. Vale. Necesito esa masa maravillosa. Claro, porque canto tempo tens que deixar levedando? Unha oriña de reposo está ben. Toma maxia dunha hora, toma maxia. O Aí que está. decimos sempre, que doble o volumen de... Vale. Moi ben. Da masa. Pois mentras tanto vamos con Como Xulio todas Matos. as masas en las Sí. que teñan outro nombre. Aí está, exactamente. Mentras lle deixamos aquí a maxia a Estefanía, vamos con Xulio. Veña, vamos alá. para lá. A ver, Xuliño, que Moi boas, que tal? Que tal, Como estás? sabes, Benvida, aquí... trouxeche un montón de recuerdos hoxe, Ai, pois sí. Outro, outro para diante, Necesitaba, Home, eh? claro. Mira como cambiou a miña masa cañotas, que antes se desfacíase máis. Sí, é É verdade. unha masa que sí que é certo que ainda está algo dura, porque ainda ten que endurecer algo máis, porque esta ten un repouso dunha hora na nevera ahora, vale? Bueno, Ah, que hai que meter na Antes, nevera. eso é. Vai ir unha hora á nevera, vámola a preparar, despois vámola a deixar levedar. A xente da casa tamén está vendo as cantidades neste momento, aí están debaixo as cantidades. Xulio Mato, ti atreveste a recordar as cantidades ou non? Sí, mira, son 600 Vamos. de fariña, 100 de azúcar, Sí? sal, 3 ovos, Ah, sal. 100 Canto de sal? 100 gramos de manteiga, sal unha pizca. Ah, vale.
120 de auga e 12 ou 14 de levedor. Moi ben, outro aplauso tamén para Xulio. Que ten... E moito cariño. A cabeza de Xulio funciona, A cabeza de Xulio non para. Bueno, entón agora eso, isto debería ir á nevera Sí. unha hora. Para que? Para que a manteiga que ten nos endurezca e nos sexa fácil de traballar. Perfecto, vale, pois deixámoslle Sala. tamén maxia a Xulio reposar, Mato. a reposar. E agora ti tesme que dicir, claro, vendo isto, igual non tes moita idea do que queres. Moita idea non teño, a verdad. Xa. Eu o que quero é outra cousa máis É probar, sencilla, Claro. é probar, é máis... A ver, mira, por exemplo, eu xa non lle botaría para críos, xa non lle botaría azúcar. Bueno, pero iso son cousas deles. Sí, Esos son cousas xa deles. sei, pero eu vou Pero dar se a van miña comer- opinión, se o non? azúcar van a Ou comer non nas podes. Gloria vai ser complicada, pero Gloria... A miña receita só leva 5 O teu xa o gramos. sei. Eu falo con Julio. A túa xa o sei, pero eu Que falo con loita, Julio. Se non lle dá. Que loita de egos. Gloria, leva a Dino, vaite sentar ali á cadeira dos sofridores, despois chámote, vale? Chámasme despois de Veña. Mira que me chames, Que sí que te chamo. eu teño unha receta moi boa que quero que fagan se non é hoxe outro día. Pois van a facer un aplauso para Gloria, que está connosco, e mandou recordes. A ver, houbo maxia ou non houbo maxia, Sí, compañeiro? mira. Sí. Sí. No, bueno, non houve maxia. Eu simplemente teño aquí a anterior e aquí Vale, a nova. pero houbo maxia. Sí. Vale, vamos ver a de Xulio Mato, veña, vamos alá. Como ves, ahora xa Ah, vale. está máis dura. A ver. Ves, esta Espera, ainda non espera. esta ainda non Esto- levedou. esto Mira como vámoslo quedou. ver, O sea, vámoslo quedou ver. uniforme Aí está. e, se te fijas, está esponxosa, pero está boa de traballar porque non se pega. Vale, porque esta a manteiga enfriou. pégase moito, non? Claro, a Esta mante- ainda se pega moito, é que tes ti aquí. Mira, este é unha hora e media de nevera, vale? Vale. Entón, agora, facemos unhas bolas. Mira, 5 días da semana, 5 bolos, vale? Perfecto. No, iba a pedir un cesto para min, pero bueno. No, un sexto para ti non. Si non, que despois non collo no traxe, que estás moi guapo. Estou moi ben, é verdad. Mira, deixámoslo así separado, xa saberás por qué, porque isto de levedar vai hinchar. Vai encher. E de feito, ti estás cheo de ver postres en internet e todo por aí, que está, despois fanse todo un bloque. Claro, péganse. Sí, pero quedan xa diferenciadas os diferentes Ajá. bolos. E vai Bueno, quedar de feito, unhos bolos... o brioche moitas veces vais pegando, non? Claro, Tamén. de feito vaise pegar porque vai medrar o suficiente para... Ahora, levedar unha hora máis, así, entre media hora e unha hora. dependendo. deberías Hasta deixalo que- así outra hora. Hasta que duplique, eso é. Tapadiño, porque é unha masa que se fai correos enseguida. Perfecto. Deixámoslo tapado con papel film e que levede. Bueno, pois vale. Valo meter no forno, non? Vou esperar a Estefanía. A esperar a Estefanía, pois vamos ver. Vamos ver de Estefanía, pobre muller. A ver, Estefanía, Bueno, pois ese molde é así, non? é caseiro o teu como molde, de todas sí. as casas. Molde así como sexe. Vale, vale. Non sei que usas ti na túa casa, bueno, ti... A ver, os bagels son redondos. Sí. É unha rosquilla ao final. Sí, como unha rosquilla grande. Efectivamente. Como as rosquillas de chocolate que nos gustan tanto. Esas Donos, mesmas. como os donos. Esas mesmas. Pode decir, non decir marcas, por favor, Xulio Mato? Donos é unha... No, a marca é Pan Rico, Ah, perdón. Xulio. Xulio, de verdade. Perdón. Bueno, a ver, pois usei primeiro para facer o que é o exterior un Sí, este vaso unha- máis unha taza, grande unha cunca, o e que sexa. despois outro para facer o que sería Vale. o burato E ti interior. cantos bagels vas facer? Bueno, a ver, os que me dé tempo. Igual fago 5 tamén, un para cada día da semana. Pareceche ben? Que manía. Mira, a min con 3 chégame. Vale, pois mira, fago 3 e xa está. Que tamén está ben o de combinar as merendas Claro. para que os nenos non se nos cansen. Pero peza de fruta sempre, non? Eso sempre, eso non pode faltar. Peza de fruta, ende que despois lle des o... Froitas o e verduras, profe, o a 5 ao día. Sí. profe. Vale, vale. Bueno, isto agora teríamos que deixar repousar tamén Ajá. uns 15-20 minutiños. O que Vale. pasa que xa sabes que na tele non temos todo ese tempo. Vale, entón tería que repousar outra vez 15 minutiños, non? Sí. E despois... Do repouso damos un escaldado na auga. Pero por que isto? O escaldado o que fai é que a miga quede máis densa e despois ao fornearse quede o que é a capa de fora máis crujiente. Bueno, na vida vin Sí, facer así un eu pan. tamén tuve que ler sobre os bagels porque tamén o descoñecía. Vale. Vale, pois mentras tanto vamos contar cousiñas a Galicia porque estou realmente impresionado co que está facendo Estefanía Colmeiro. É que este luns empeza o cole. Sí, que hai nenos chorando polas esquinas e avós e avoas ventando pola liberdade. Cambian as tornas e que podemos facer? Pois prepararnos como é debido, sí. A gran diferenza empeza na casa, cando preparamos as merendas. Este curso está prohibido ser os máis aburridos. Embutidos, queixo, cando lle cadra un poquinho de chocolate e un pan calquera. Non pode ser! Hoxe queremos animarvos a facer o pan na casa, do tipo que máis vos guste. E se enredades, aforrades e poñemos aos pequenos unha merenda de 7 estalos. É así que é xusto que merecen por aturar tantas horas de mates, lingua ou sociais.
non sei que será peor, a verdade. Tomade nota das nosas propostas e probade a empezar este curso cunha merenda a voltas co prato. Xa veredes como o mundo é outro. Non sei se os chicos e as chicas, ou o chico e a chica están para ir ao forno. Estamos. cando queira. Vales? Usted é rapidísimo. Para dentro. Veña, va, para dentro, para o forno. Vamos allá. Veña, tempo, temperatura. 210 graus, unos 15 minutos. 210, 15 minutos. 210, 20 minutos, 15-20 minutos tamén. Vale, 210, 15, 20 minutos, 210 tamén o mismo. Sí, máis o ou mesmo, menos. sí. Mais ou menos. Vale, vale, perfecto, perfecto. Creo que xa que estamos aquí podemos facer a pregunta de concurso ti máis eu, Estefanía. Veña. Paréceche, veña. Vamos alá. Como se chaman os pans que prepara hoxe Estefanía? Como se chaman os pans de Estefanía? Bagels. Segura? Segurísima. Como se Bagels. chaman os pans de Estefanía? Bagels. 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 664 4834 19 chamade ao voltas co prato. Como se chaman os pans que fai hoxe Estefanía? Bagels. E despois de decir bagels, marcho con Xulios. 3 por 1 es 3, Congo van 100 pies. ¿Qué quieres? Iba a pedir ese... Sabes a tabla de multiplicar? Ti? Sí. Sí. Sabes a tabla, ben? Sí. Vale. 6 por 6? 36. Bueno, vale, ben. Que lle metes de recheo? Mira, de recheo, de momento vou facer unha tortilla francesa. Vale? Vou facer unha tortilla francesa Vale. porque me gusta moito Vale. levar un aceite. Vou intentar facer unha tortilla francesa. Pero Vale? que Porque, mira, pasa? Estás vou algún meter problema? xamón e queixo, leituga e tomate. Faz ben, falta chalo. Sí, faltame aceite. Ah, vale, que aceite precisas? No, é igual, Precisas pero mira, aceite? teño aquí un poquinho. Consigo che aceite. Teño aquí aceite. Teño Non te eu preocupes. aceite, cañota. Para, xa está. Xa Xa está. arreglou. Xa arreglei. Arranxou, vale. Mira, vale. vou facer Vale, unha de tortilla francesa con queixo fresco e xamón. vale. Vale, e outro de xamón, o sea, de leituga, tomate, xamón e queixo. Xa van ser dúas tortillas completamente distintas, Vai ser non? dos bocadillos diferentes. Vale, un pa cada brioche, entendo, Eso non? é, claro. Vale, pues Claro, veña. claro. Moi rico, Vai dando. Entón, a ver se me quece aquí o aceite. E a quecer. Sí? Estamos. Está collendo, verdad? Sí. Pois entón xa collemos. Mira, o que vou facer é ir montando aquí xa todo para que tan pronto este o meu pan xa podelo pasar. Vale, mira, entón, vas collemos facer a leituga. dúas tortillas francesas. No, unha tortilla francesa. Unha tortilla. Eso é. E vai levar Un que vai levar a tortilla, leituga, tomate e queixo fresco. E Un outro poquinho de vai xamón. levar? E outro vai levar leituga, tomate. tomate, xamón e queixo. Moi ben, van ser un misto, vai ser. Misto vegetal, misto vegetal. Un misto vegetal, veña. Vamos resolver, a ver se podemos resolver a pregunta de concurso con Estefanía Colmeiro. Non sei con que vas enche... Oh, eso é plátano. Isto é plátano. Polo da froita. Pero vou facer que sea moi apetecible esta froita. Estefanía, o forno, a ver que sae dai. Pois despois de 15 minutos. Os bagels que teñen que queimar moito porque nin colliches nada para coller. Isto é a maxia televisiva. A maxia da cañota. televisión, a maxia da televisión. Estefanía non se queima, non se queima. Claro. Alá, pero son preciosos. Sí, verdad? Podo coller un? Sí, claro. Ostras, están quentiños, sí. Son preciosos, Mira, Son preciosos, en serio. son ricos. Ao final é un panecillo saudável porque non leva Que apenas guai. azucre. Son moi chulos, Aguantan toda a semana nun tupper hermético, nunha bolsiña ben cerradiña. Podes abrir un? Vamos a abrir un. Veña. Claro, que a miña pregunta Sí. é, eso para un cativo, que? Para un cativo moi cativo. A Porque ver, isto é a dalle merenda. Dalle a un desastre de primaria isto. Claro, é que eu penso no meu cativo. Claro, porque, é que a xente non o sabe, pero o cativo de Fanny Empeza o luns o empeza cole, é o luns seu o primeiro cole. día de cole. Por primeira vez, o sea, é o seu primeiro día no cole. Claro, e ao final é un cativo que non ten nin 3 anos. Xa, é certo, é Entón, certo. a él este a porción, A porción que precisa, súa, claro. a porción Eu súa, penso a porción súa. no meu cativo. Vou a rencher, pois mira, de Nutella e plátano. Vale, moi ben. O pan queda precioso, Super O pan bonito. este quedoume moi bonito, verdad? Sí, sí. E mira Así- como quedou a miga de dentro. Está o moi que ben, decíamos, está moi a ben. densidade que buscábamos con... Sí, sí. Está moi ben para a xente da casa, que caldado. igual a semana que ven está sin ideas, pois poder facer uns bagels fáciles, moi faciliños de facer, e fixaros Sí. que chulos quedan, moi bonitos. E voulle cortar o plátano chulos. fino e voulle poñer un pouco de amêndoa, porque ao final tamén o fruto seco Sí, sí. é unha boa no. idea de merenda. Vai estar riquísimo. Vai estar riquísimo. A ver que opina Lucía de Santiago. Hola, Lucía, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. A ver, que che parecen as merendas, os pans que estamos facendo para as merendas dos cativos? Os de Estefanía teñen unha pintaza boísima. Verdad? Eu Sí. estaba alucinando porque o de Estefanía ten moi bo aspecto. A ver como saiu o de Xulio, porque ainda non o vimos. Hai que ver como saiu o de Xulio tamén. Exactamente.
Vamos Pero de alá. Estefanía, Sí, de vamos. Estefanía ben. Gracias. Imos alá, Lucía, por 50 euriños, como se chaman os pans que prepara hoxe Estefanía? Bagels. Moi ben! 50 euros que van para a capital, 50 euros que van para Lucía en Santiago de Compostela. Moitísimas gracias por Moitas chamar, grazas. Lucía. Grazas a vos. Veña, un Boa bico tarde. grande. Chao. Igual, hasta Aloiño. logo. Chao. Estou ao forno de Xulio, estou ao forno de Xulio. Adiós, Estefanía. Adeus. Adiós. Abres. Mira para aí. Bueno. Mira para aí. Bueno. O espectáculo está garantizado. Bueno. Espectáculo garantido, vale. Os cinco. Non te mover moito que se non pasámoslo mal. Os Vale, cinco vale. días. Bueno. Luns, martes, mércores, xoves e venres. Podes repetilos? Luns, vamos, sí. Luns, martes, mércores, xoves, venres. O venres o máis grande porque é para todo o fin de semana. Para aguantar toda a fin de semana. Mira, Hola, que pasada, xa se rompen. ¿Ves? Sí, rompen solos, porque están Hola. pegados, pero, ¿ves? Ahí Ostras, está. que chulo. Entón, ahora abrimos. Mira, aquí teño leituga, tomate, xamón Abre e eso queixo. que eu quero ver eso, Claro, mira, leituga, Bueno. tomate, xamón e queixo. Bueno. Claro, está E moi guai temos- porque son caseiros e aguantaranche toda a semana, ben? Estes tapadiños con papel film aguantan toda a semana. Mira. Xulio Mira. está facendo un bocata para un chaval, pero Un da chaval- eso xa, de bacharelato. Claro, é que, Fanny pensa nas súas, eu penso nas miñas. Claro, Miñas- porque as túas xa son maiores. Claro, as miñas xa... Cantos anos ten túas? A miña 14 e 11. Bueno, a de 14 estuve en Chocama, de 11 mellor tamén. Sí, bueno, de 11 hai que costar máis porque é mala comedora. Mira, leituga. Fixadevos pouco a pouco, vamos comentar, Xulio, que é o que leva cada un dos teus Mira. bocatas de brioche. Leituga, Moi ben. tomate, xamón Xamón serrano. queixo fresco Sí. e unha tortiña francesa cun poquinho de queixo. Buah, que espectáculo. E o outro que E leva? outro que é un poquinho máis saludable, que é máis suave tamén. É máis suave. Leituga, tomate, xamón cocido braseado e queixo. Bueno, Unha fantasía. Así é verdade que dá gusto empezar o cole, eh? Hombre, Que maravilla. Isto é para despois do recreo dormir unha siesta. na clase. Veña, imos falar con Gloria de Ribeira a ver que nos conta. Arranco para. Ahora podes aplaudir aquí. Hola, Gloria, ¿cómo estás? Muy bien, muy ¿Estás bien. ben? Sí, Fran, ¿a ti? Oye, colleches y cariño a ti, ¿no? Ah, pues sí. Ter fame? Non, pero sí. Non teño moita fame, Ya, pero escoita, necesito Claro. algo, eh? Claro. Que un programa de comer sempre hai que hai fame. Ai, eu non teño fame, que queres que che diga? Franciño, Vale. teño gana de probar. Vale. Eso, Pero vas levar o bocata para a casa. Ai, xa me dades, sí, home, logo, Home. como que non? Claro. Faltaría máis. Hai que levarlo. Cal che ten máis curiosidade? Vamos a ver, a min pola pinta que se ve por afora, gustame os do caballero. Os de Xulio. Sí. É que os de Xulio son moi impresionantes. Non velos impresiona, así, sí. impresionan bastante. Pero sí. ti pensa un pouco, que cando tamén a cousa está tan fofa, esa impresión non vai moi ben. Sin embargo, non sei, xa te direi cando os probes. Ao millor, Ao millor, a mí me senta mellor os da chica, sabes por qué? polo azúcar. Polo azúcar. É que a quen se lle conte, por veña, vaste levantar conmigo e vamos Sí, a ir probar, vale? vale. Veña, que se levante Gloria, que ven probar no voltas co prato, un aplauso para ela. Veña, deixa aquí unha casa. Deixa aí a Dino. Vente conmigo. Vamos a probar. Vamos a Cociña, probar, que non te enfades Non me comigo. fa... Nada, non nos enfadamos, Bueno, Gloria, non nos Pinta enfadamos. ben, pinta ben para mí. Tira palo, Pero Gloria. ai, párteme un cacho pola mitad. No, pero Gloria, ali. tira palo. No, pues Ponte aquí, este, ponte aquí. mira qué chulada. Ponte aquí. Mira este que chulada. Bueno, están preciosos. Gracias, Ahí vou. Gloria. Pero hai que Ahí vou, partir, non hai que partir. Bueno, ti podes ir Sí, probando, parto, Gloria. Pero Temos por unha metelle banda un os que fixo bocado. Xulio Mato e por outra banda os que fixo Estefanía Colmeiro. É preciosos os dous, Sí, eh? moi ben os de sin azúcar con... Eso é verdade. Coa Nutella, non? Ca crema. Mais ben é porque... A ver, eu penso que os nenos con moito azúcar que non se enfaden. Bueno, pero pa un día non 6 pasa gramos de Pero- azúcar son moitos gramos. Pero é para 5 días. Vai probando, por favor, Gloria. Vou probando. Vai probando e Vou mentras tanto probando vamos... que non quero deixar mal a esta xente, Dios me libre. Deixasme facer a pregunta de concurso. Oh, sí, por favor. vale, Ao que disculpa. queiras, Se me deixas falar a mí non falo o programa, que che digo eu. Vamos alá, como se chama o pan que preparou hoxe Xulio Mato? Brioche. 664-4834-19, 50 euriños en xogo. E como se chama o pan que preparou hoxe Xulio Mato? Brioche. Moi ben, brioche, é fácil. E a Gloria está lle prestando que, mira, calou. Vamos alá. Imos a Vila García. Leticia, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Bien. Queres 50 euriños? Home. Bueno, Bueno, pues... Bueno, a ver, si me dis quero... Claro, Quero. claro, ou prefires un bocadillo. no, mejor los 50. Vale. ¿Ves? Pues vamos alá. Como se chama o pan que preparou hoxe don Xulio Mato?
brioche. Moi ben, 50 euros que van para Leticia, para Vila García. Moitísimas gracias, Leticia, un bico grande. Piquiños. Gracias. Chao, chao. Hasta luego, chao, chao. Hasta luego. Gloria de Ribeira. Dime. Non, ti come, xa Non me come fai xa... falta probar máis xa, Ah, comeche xa dos dous. Non, deste ainda non. Ah, vale, ti prova, Ti non te cortes, xa sabes que é para ti. Todo? Todo o que queires. Ai, despois non me fai vestido. Dios, che libre. Todo Veña, vamos non, alá. Dade máis maus, compañeiros. Gloria de Ribeira, despois de probar as dúas receitas do día de hoxe, quen gaña o Voltas co prato especial Volta ao Cole? Vou a ser moi sincera, Eu puxen a este señor que tiña moito azúcar. Tal e como fixe a combinación, non se lle nota. Bueno, No, E é iso? verdad. E iso é un voto a seu favor. Este, sin embargo, que ela tiña de moi pouco azúcar na masa, faiseme moi dulzón. Ai, O recheo. Claro, o recheo tele un pouquiño dulzón. Entonces? Eu me quedaría con este, pero sempre... Espérate, que ainda non termino. no, eu non te cando apuro. queiras, Que lle rebaixes un pouco o que leva, porque eu un destes ao meu bisneto meto yo na manga e come tranquilamente con 17 Entonces o gañador de hoxe, Xulio Mato, gañador do día de hoxe, no Voltas co prato. Aí está. Non sei se fixen ben ou mal, pero... Señoras e señores, verdad, eu entendo que vamos probar o resto, entre todos nós tamén probaremos todo o que estamos facendo hoxe aquí, as dúas receitas, porque teñen moi boa pinta, queden coa actualidade, coa hora galega, vémonos mañán con máis receitas no Voltas co prato. Chao, ata mañá.